A princesa Leonor despediuse hoxe da súa etapa en Marín. A princesa de Asturias foi condecorada esta mañá polo seu pai, o rei Felipe VI, coa Gran Cruz ao Mérito Naval, pechando así a súa formación na Escola Naval da Vila Mariñense. Que tal? Moi boa noite. Foi no marco do acto de xura de bandeira e entrega de reais despachos que se celebra todos os anos na Escola Naval o Día do Carme. Pronto ampliamos esta información, antes titulares. Un vigués detido por estafar presuntamente 4.000 euros a 2 hostaleiros de Boiro. O home facíase pasar por un traballador dunha compañía eléctrica. O Concello de Ribeira habilita unha nova área de estacionamento na avenida de Ferrol. É gratuita e ten capacidade para un 100 de vehículos. O Obradoiro da Hostalería da Mancomunidade do Salnés retoma as súas mañas de terraceo. Son almorzos saudables e solidarios. O recadado destínase á Asociación Española contra o Cancro. Xosé Luis Torres Colomer e a Asociación de Xubilados de Carreira e Aguiño distinguidos como percebeiros de honra. Os galardoados recibirán este recoñecemento o 27 de xullo na Festa do Percebe. Últimos preparativos en Vilagarcía para acoller o Atlantic Fest. O festival celebrase esta fin de semana con nomes como Xoel López, Zahara, Lori Meyers ou Los Planetas. Estamos nas novas do día. Comezamos. A princesa Leonor deu hoxe por finalizada a súa etapa en Marín. 11 meses despois do seu ingreso na Escola Naval da Vila, esta mañá a princesa de Asturias recibiu a Gran Cruz ao Mérito Naval con distintivo branco. Fixo no marco do acto da xura de bandeira dos aspirantes do primeiro curso e de entrega dos reais despachos a 130 novos oficiais da Armada, que contou coa presenza do rei Felipe VI, da raíña Leticia e da infanta Sofía. Esta xornada marcou o remate da etapa formativa de Leonor de Borbón na Armada. Hoxe rematou a etapa de formación de Leonor de Borbón na Armada e, polo tanto, a princesa de Asturias finalizou de xeito oficial o seu paso pola Escola Naval de Marín 11 meses despois do seu ingreso. Como cada 16 de xullo, Día do Carme, esta mañá celebrou o seu acto de xura de bandeira e entrega de despachos no centro castrense, unha cita que asistiu a familia real ao completo, o rei Felipe VI, a raíña Leticia e a infanta Sofía. No marco deste evento, o monarca foi o encargado de condecorar a súa filla, a princesa de Asturias, coa Gran Cruz ao Mérito Naval con distintivo branco. Fixo despois de pasar revista aos alumnos en formación. Despois de recibir este distintivo, a princesa de Asturias abandonou o seu posto xunto aos seus compañeiros e ocupou o seu lugar na mesa presidencial. Ademais, Leonor de Borbón ascendeu ao emprego de gardamarina de segundo. Agora continuará a súa formación na Academia Xeral do Aire en Murcia, onde ingresará nos vindeiros meses. Despois deste momento foi a quenda da xura de bandeira dos 86 novos alumnos da escola. Deles 7 foron mulleres. Pola súa banda, 130, entre eles 20 mulleres, recibiron os reais despachos cos que dan por rematado do seu paso pola Escola Naval. A homenaxe aos caídos ou a interpretación do himno da Armada foron outros dos momentos destacables deste acto. Un evento que acudiron, ademais da familia real e a ministra de Defensa, Margarita Robles, numerosas autoridades civís, como o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, o presidente do Parlamento Galego, Miguel Santalices, ou a alcaldesa de Marín, María Ramallo. Abrimos agora a páxina de sucesos falándolles dun novo caso de estafa. A Garda Civil detivo un vigués de 38 anos como presunto autor dun delito de estafa a 2 hostaleiros de Boiro por un importe de preto dos 4.000 euros. A denuncia realizada no cuartel desta última localidade propiciou a apertura da investigación. O parecer, facéndose pasar por traballador dunha compañía eléctrica, realizou varias chamadas a estes 2 establecementos exixindo o pago de mensualidade
mensualidades pendentes. Para evitar o corte de luz nos seus negocios, os prexudicados realizaban o pago exixido. Tras comprobar coas súas respectivas compañías eléctricas que os recibos xa foron abonados, intentaron sen éxito poñerse en contacto co agora investigado. O equipo de delitos telemáticos da Garda Civil foi quen de rastrexar as transaccións realizadas, identificando así o suposto beneficiario do engano, o que propiciou a súa detención. Unha vez realizadas todas as dilixencias, foi posto a disposición do xulgado de Garda de Ribeira, que é quen instrúe o caso. A Rúa Riestra en Pontevedra continuará pechada ata este venres. Segundo informaron dende o Concello, a aparición de amianto durante os traballos de demolición do edificio que ardeu a semana pasada retrasou a reapertura da vía por cuestións de seguridade. O mineral localizouse nunhas pranchas de uralita da parte traseira do inmoble. Para a súa retirada é preciso empregar traxes de protección persoal e extremar as medidas de seguridade. Ademais, as tarefas de demolición foron máis amplas do que estaba previsto inicialmente. Os técnicos chamaron a atención do mal estado no que quedaran as paredes de pedra do núcleo central da escaleira. Debido á calor provocada polo lume, desfanse, polo que é preciso tamén demolelas. Hoxe volveron a chegarse ao edificio os técnicos municipais do Servizo de Arquitectura para inspeccionar a evolución dos traballos. A voceira nacional do BNG demandou esta mañá en Aguiño políticas de rexeneración das rías para garantir o futuro do sector do mar. Ana Pontón facía esta reivindicación na parroquia ribeirense, onde acudiu para participar na procesión marítima do Carme. O BNG aproveitou a celebración do Día da Patroa dos Mariñeiros para reivindicar unha defensa efectiva do sector do mar. Aludiu á necesidade de desbotar proxectos como o de Altri, que pon en risco a conservación do principal medio de vida de Galicia, e promover políticas de rexeneración das rías. E para que siga sendo presente e futuro o noso mar, o que necesita é que coidemos este ecosistema e que deixemos atrás proxectos megacontaminantes que poñen en risco o futuro do noso mar. Proxectos como esa macrocelulosa que quere instalar Altri no noso país coa complicidade do Partido Popular e que suporía poñer en risco miles de postos de traballo precisamente nesta ría de Arousa, e nós o que creemos é que hai que cuidar o mar. Polo tanto, iso é o que necesita o mar neste momento. O que se necesita son políticas de rexeneración das nosas rías, políticas que cuiden esa actividade económica e que nos permitan seguir sendo esa nación mariñeira que somos e esa nación mariñeira que representa unha base fundamental para poder construir o futuro. Durante a súa intervención, Ana Pontón referiuse tamén ao modelo de financiamento autonómico, exixindo ao presidente da Xunta que reclame unha negociación bilateral para acadar un sistema propio para Galicia. Rueda ten que reclamar unha negociación bilateral para que Galiza teña un sistema propio de financiamento que nos permita ter a chave dos nosos cartos, que nos permita recadar cada ano todos os recursos que se xeneran na nosa economía e utilizar esos recursos para mellorar a sanidade, a educación ou a atención á dependencia. O que é lamentable é que teñamos a un presidente da Xunta que cada vez que ten que escoller entre Galiza ou o Partido Popular, escolle o Partido Popular. Critican ademais os nacionalistas a oposición do Goberno da Xunta a quita de débeda que posibilitaría un aforro de 4.000 millóns de euros para atender as necesidades dos galegos. Xa está operativo o novo aparcadoiro que o Concello de Ribeira habilitou na avenida de Ferrol. Trátase dunha explanada con capacidade para un cento de vehículos que se sitúa apenas uns minutos a pé do casco urbano. O Concello de Ribeira segue a habilitar espazos para o aparcamento e favorecer a mobilidade no centro da vila. O último, que xa está en servizo, atópase na avenida de Ferrol, moi preto de Padín e do centro urbano, e con capacidade para un cento de vehículos. Que acabamos de abrir este aparcadoiro na zona de Padín, a uns poucos minutos do centro urbano. É un aparcadoiro completamente gratuito que queremos habilitar para que as persoas que veñen a Ribeira, pero tamén todos os veciños e veciñas nesta época estival, no que se congregan actividades culturais, festivas ou festexos, que poidan deixar o seu vehículo dunha maneira gratuita e tamén a moi pouco do centro urbano. Con este aparcadoiro xa son 6 os que temos habilitados no Concello de Ribeira completamente gratuitos. Estamos falando de que temos 2 na zona de Avesadas, un en Fafián, un na rúa Agustín Fernández Oujo, outro na avenida da Coruña, aquí diante do Jalei, e este que acabamos de habilitar na avenida de Ferrol.
Ademais destes 6 aparcadoiros, os veciños dispoñen tamén de novas prazas de estacionamento habilitadas tanto en Rosalía de Castro como na rúa Romero Ortiz, que permiten aparcar durante un tempo limitado nas proximidades das zonas comerciais. Tamén acabamos de habilitar varias zonas azuis onde deixar o vehículo de maneira próxima, pero en poucos minutos. Estamos falando de que habilitamos as zonas azuis de Rosalía de Castro para que as persoas que teñen que recoller bolsas ou pesos poidan facelo moi cerca dos lugares de compra, e tamén na rúa Romero Ortiz, na avenida do Malecón, pois que as persoas que compran nesa zona poidan tamén deixar o seu vehículo durante 15 minutos, ir, por exemplo, á farmacia ou ir a calquera negocio rápido para poder facer as súas compras. O obxectivo do Concello é incrementar os espazos gratuitos para o estacionamento, especialmente en época estival, cando a presenza de visitantes e a organización de numerosos eventos festivos fan necesario contar con máis prazas de aparcamento. O Executivo rianxeiro informou da concesión dunha achega da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deporte da Xunta de Galicia que permitirá levar a cabo diversas obras de mellora da eficiencia enerxética no campo de fútbol municipal da Lomba, en Taragoña. A actuación cun orzamento duns 60.000 euros posibilitará a substitución da actual iluminación do terreo de xogo por outra nova, máis moderna e con tecnoloxía LED. Tamén se levará a cabo o cambio do sistema de calefacción por outro de menor consumo enerxético. Tempo para a publicidade, voltamos de contado. En marcha unha nova edición das Mañás de Terraceo, o evento solidario que organiza o Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés. A cita foi todo un éxito no inicio da súa terceira edición. Dende logo unha boa nova, xa que todo o recadado destinarase a proxectos de investigación contra o cancro. Nos o que quixemos é adaptar un poquinho o programa formativo que temos nos aquí na escola, é un programa moi práctico, entón para nos eso é a mellor práctica, e quixemos facer pois aquí que temos unha escola e unha terraza estupenda que se brinda as mañás de terraceo, como denominamos, pois quixemos facer unha práctica real. Para nós é unha boa práctica, e para a Asociación Española contra o Cancro tamén, porque os clientes, todos os que nos visitan, pois dan un donativo, o que consideren eles, que vai destinado para a Asociación Española contra o Cancro para proxectos de investigación. Un placer llegar aquí y ver a toda esta gente trabajando con un objetivo tan importante y darle las gracias porque bueno, todos los beneficios de hoy pues van a ir a nuestros pacientes, que como sabéis es nuestro objetivo y nuestro reto de la asociación. O Obradoiro sempre está implicado con este tipo de causas, o equipo é magnífico, sempre organizan pois bueno, uns desayunos moi completos, con moita variedade, un pouco para ensinar esta formación que levan recibindo ao longo do ano, e que sempre é moi fructífera e lles abre moitas portas para poder arrancar nese futuro profesional que todos intentan buscar. Bueno, a asistencia sempre moi elevada, a xente en Sanxenxo nestas datas, pois bueno, a ocupación é moi alta, é unha iniciativa que xa é coñecida. As Mañás de Terraceo mesturan gastronomía, formación e compromiso social. A sesión inaugural contou cun almorzo composto por propostas como unha torrada de brioche con crema de queixo e mango, ovos gran duque e brocheta de froitas flameadas con xeado de queixo. Todo acompañado de bebidas como té matcha con culis de froitos vermellos, té verde con menta, golden latte, frappe de plátano ou batidos de froita. Ademais da vertente gastronómica, o alumnado dos módulos de sala e cociña puido poñer en práctica os coñecementos adquiridos no módulo de aplicación de sistemas informáticos. Acompañando a actividade desenvolveuse tamén un mercado solidario. As próximas citas serán o mércores 30 de xullo ás 10:30 e os mércores 6 e 13 de agosto cunha proposta centrada nos aperitivos. Nestas datas aproveitaránse os módulos formativos de cociña regional, internacional e de autor que se imparten na escola durante o mes de agosto. Para participar nestas Mañás de Terraceo é preciso reservar. Poden facelo contactando co Obradoiro de Hostalería. Xosé Luis Torres Colomer e a Asociación de Xubilados de Carreira e Aguiño serán distinguidos como percebeiros de honra. Así o anunciou o patrón maior de Aguiño na presentación da festa do Percebe, que se celebrará o domingo 27 de xullo.
A Confraría de Aguiño fixo públicos os nomes dos homenaxeados este ano pola festa do Percebe. O exalcalde de Ribeira, Xosé Luís Torres Colomer, e a Asociación de Xubilados de Carreira e Aguiño serán os distinguidos cos percebeiros de honra o próximo 27 de xullo. Nós este ano, por maioría, pois decidimos que por unha parte pois sería o exalcalde José Luís Torres Colomer, porque creemos que bueno, ten unha trayectoria non intachable, pero podemos decir que leva moitos anos, estuvo moitos anos aí, estuvo ao noso lado tamén na cofradía, en momentos millores e peores, estuvo aí na festa do Percebe cando tuvo os seus inicios, e bueno, creemos desde a cofradía, e creo que tamén a maioría da xente, que hai gustos para todos, pero creemos que a maioría da xente pois pensa da mesma maneira. E despois, por outro lado, creemos que sí, que aí xa vai a ser ao 100%, que claro, do outro lado sería a Asociación de Jubilados de Carreira e Aguiño. Na festa que se desenvolverá na explanada portuaria de Aguiño repartiránse máis unha tonelada de percebe. O prezo da ración duns 350 gramos será de 20 euros, incluídos os cachelos e o prato conmemorativo. Servirase produto de primeira calidade que os percebeiros de Aguiño extraerán ao longo da semana nunha zona reservada na que nesta campaña tan só traballaron uns 6 días. Rondo a tonelada, damos por aí, unha tonelada 100, e bueno, vamos en principio a ir os 4 días, porque o 25 de julio é día do apóstolo, entón claro, temos que facer cos percebes entre luns e o xoves para conseguir esa tonelada, esperando que xa o pusemos tamén nesta fecha polo tema das mareas, coense mareas boas, e intentando non defraudar a ningún comensal que veña a disfrutar da nosa festa do Percebe. Estamos falando que na zona que vamos a ir, comprendida desde o Falcoeiro hasta Basoñas, só traballamos 6 días. 6 días que está casi sin tocar. Un Percebe que se vai a coller, se non me equivoco, están aquí os meus compañeros o patrón maior e o presidente, dunha calidad espectacular. Desde a concejalía que eu presido, faixe un parte económico de 15.000 euros para que se poda comprar ese Percebe bo. E aparte deso, estamos falando de que tamén vai haber un DJ, o DJ Galaico. Para evitar colas, a confraría xa puxo a venda os tickets que se poden adquirir na sede do Pósito en horario de oficina. O día da festa habilitarase tamén unha fila alternativa para segundas bebidas, co obxectivo de alixeirar a cola principal. A axenda festivaleira non para nas Rías Baixas. Esta fin de semana a cita imperdible está en Vilagarcía de Arousa. A Praia da Concha acollerá unha nova edición do Atlantic Fest. Recordemos que o ano pasado máis de 45.000 persoas visitaron a cidade coincidindo coa celebración deste festival. Presentamos un cartel sólido pensado para quienes viven la música con pasión, con nombres imprescindibles del rock alternativo internacional como Primal Scream, The Jesus and Mary Chain o Slowdive, artistas fundamentales de la escena nacional, del panorama nacional, como pueden ser Lori Meyer, Los Planetas, Joel López, Zahara, León Benavente, Quique González, y como siempre también nuevas propuestas emergentes como Pablo Pablo, Luz Futuro, Cristalino. Para nosotros es un orgullo que todas estas bandas y todas estas instituciones formen parte ya de la familia Atlantifest. Pois xa un dos eventos máis esperados e que xa forma parte do que é Vilagarcía de Arousa. Este fin de semana ten algo moi especial que nos vai a convertir, perdoádeme se non son demasiado modesto, pero dende logo nos vai a convertir na capital do indie nacional e internacional. Todos os ollos van a estar postos neste fin de semana na nosa cidade. O evento ofrece 3 días de concertos con grupos de primeiro nivel do panorama nacional e galego como Joel López, Zahara, Lori Meyers ou Los Planetas, así como un espazo gastronómico e zona infantil. Esta última impulsada pola Deputación de Pontevedra e pola que pasaron 800 familias na pasada edición. Os artistas actuarán no escenario principal Galicia Calidade, mentres que o Vibra Mau quedará reservado pros DJ sets de Grande Oso. Ademais, o domingo a música sairá á rúa cun par de concertos a mediodía na Praza do Castro. Dende a organización recomendan aos asistentes locais e usuarios dos campings que pasen a recoller as pulseiras o xoves pola tarde no Auditorio Municipal. A maiores, e dado a cantidade de xente que se prevé que se achegue á cidade estes días, recoméndase utilizar a rede de aparcadoiros disuasorios do Concello para non colapsar a vila de tráfico.
Un ano máis volve un dos clásicos do verán en Rianxo cunha nova edición do Festival Noites de Jazz. A actividade organizada polo Concello en colaboración coa Deputación da Coruña contará cun programa do máis diverso, mesturando formación e concertos. Ao longo de todo este mes de xullo estáse a desenvolver un curso de Big Band na Escola de Música que culminará co concerto de clausura previsto pro 29 de xullo. Un concerto que será ademais o que marque o inicio do festival. Un día despois, o 30 actuarán Pablo San Mamés Trío e Benxamín Otero, galardoados co Premio Martín Kodax de 2024. O día 31 de xullo subirá ao escenario Swing Titans, cunha homenaxe á época dourada do swing para rematar o 1 de agosto con Sumra. Aguiño volveu vivir unha das súas xornadas máis emotivas neste Día do Carme. Centos de veciños e visitantes participaron nunha das procesións marítimas máis multitudinarias, posto que se sumaron tamén moitos barcos do encontro de embarcacións tradicionais que se celebra en Ribeira. A parroquia de Aguiño vestiuse de gala neste Día do Carme para render homenaxe á patroa dos mariñeiros. Preto da 1 da tarde a imaxe da Virxe chegaba ao porto, escoltada por unha multitudinaria comitiva. Allí agardaban tamén numerosos veciños e visitantes, que non dubidaron en embarcarse nos numerosos barcos que saíron en procesión polo mar. Está aquí, entonces como no lo había visto la procesión, pues hemos venido a verla. Aquí en Aguiño sí, pero he estado en otras. En el Porto Son e en Porto Siguen, tamén me gustaron mucho. Sí, aquí a maioría da xente todo anda ao mar, así, en embarcacións pequenas ou grandes, pero todo mundo anda ao mar. É bonito, sobre todo que representa, porque todos somos pais e fillos de mariñeiros. Es preciosa, y la Virgen del Carmen, adorable. Vivimos del mar y Santísima Madre, espectacular. Especialmente pola procesión, sí. E polo tema da ría tamén a procesión cando suben a Virgen e ven por aquí, bueno, é o que nos gusta. E encima que me chamo Carmen, quero subir, así que a ver se me dan un tique. Como non, a Virgen é especial e máis neste día que a lembramos con agarimo e emoción. Ademais do catamarán habilitado polo Concello, sumáronse ao percorrido pola ría varios pesqueiros e barcos de recreo, así como embarcacións tradicionais que participan no encontro que se celebra esta semana en Ribeira. A xornada rematou cunha ofrenda floral en homenaxe a Juan Antonio García Pichón, mariñeiro desaparecido no naufraxio do Argos Georgia hai agora un ano. Foi a súa nai, xunto co concelleiro do mar Fernando Abraldes, a encargada de arroxar a coroa ao mar, en lembranza deste veciño tan querido no municipio. Este sábado 19 de xullo Meis ten unha cita co ciclismo. O Concello acolle dúas probas organizadas polo Club Armenteira e Punto. Pola mañá celebrarase a segunda edición da súa mini BTT. Pola tarde está todo listo para a primeira proba XTO que vai organizar o club. As inscricións aínda están abertas, pero calculan que as dúas probas reunirán ao redor de 500 ciclistas. Un proxecto moi ambicioso que temos aquí, comenzamos o ano pasado invertindo cartos propios do clube e dos socios nunhas instalacións que xa o ano pasado chamaron a atención polo diferentes e novidosas que son. Este ano ampliamos un XCO que ven a ser unha competición de ciclismo de carácter olímpico enfocada máis a maiores de 16 anos, de 14 anos en este caso, porque xa os infantiles compiten aí. Que tamén toda a xente que viu a testalo, a facer as probas iniciais para ver onde teníamos que mellorar, foronse todo críticas positivas dicindo que era unha cousa que se evadía do calendario autonómico e que era digno de ver e que chamaba moito a atención. Nos, o Armenteira Punto é un club que é un exemplo a seguir en este Concello. Primeiro pola súa implicación, primeiro en crear este circuito, o Concello lle apoiou ca aportación das máquinas, pero o gran traballo, a parte fundamental do traballo o fixeron eles, sobre todo no deseño, que é moi importante, que como decía o representante da Federación, é único este circuito e que incluso pode conlevar a que aquí poidan haber outro tipo de probas incluso superiores, e por outra parte, por a colaboración que sempre ten co Concello en todo o que fan, ben sexa a proba BTT dos Callos que se celebrou a semana pasada, que foi novamente todo un éxito, ou en outro tipo de probas que sempre están apoiando para que todo se desenrole con normalidade. Ata aquí chegou a edición das novas do día deste martes 16 de xullo. Nos voltamos mañá con máis actualidade a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.